O Consello da Cultura Galega inicia o ciclo Acceso á Cultura en Galicia no Pazo de Goiáns, unha xornada de hoxe de análise da participación cidadá en cultura e o dereito das persoas a facela e non só a consumila. O Pazo de Goiáns acolleu hoxe a primeira xornada do ciclo Acceso á Cultura en Galicia 2025, organizado polo Consello da Cultura Galega. O obxectivo, analizar o acceso á cultura como un dereito en colaboración cos axentes culturais. A cultura galega deuse cita en Boiro para debater arredor de diversos temas como a participación cultural. Donde temos a oportunidade hoxe aquí neste Pazo de Goiáns, tan hermoso por certo, de afondar nun dos piares fundamentais das políticas culturais contemporáneas, que é a participación. Porque participar pois non só é asistir, senón é facer, contribuir e tamén decidir, formar parte da creación e da vida cultural. Galicia ten esa forte tradición comunitaria pois, que habita nas festas, nas agrupacións veciñais, nos colectivos artísticos. Os dereitos culturais foron outro dos temas abordados nesta xornada. Ponse como obxectivo o acceso a este campo a través da nova Lei Galega de Accesibilidade. Dende a que levamos desenvolvendo dúas liñas estratégicas, unha delas para analizar as políticas culturais dentro dos últimos anos, mas tamén analizar cales son os retos presentes e futuros en canto ás políticas culturais públicas, pero tamén hai outra liña moi importante que ademais cobra maior importancia, maior relevancia nos últimos tempos, que é a dos dereitos culturais. Neste ámbito surge a necesidade de analizar o acceso á cultura no noso territorio, un pouco co gallo do novo marco legislativo que se presenta, con Plan Estatal de Dereitos Culturais e cunha Lei Autonómica de Accesibilidade, coa necesidade de analizarlo dun xeito real. O Concello de Boiro tamén estivo presente no acto a través da Concellera de Cultura e do alcalde. Este último incidiu especialmente no escenario do evento O Pazo de Goiáns. Poñendo como exemplo de cultura participativa, asegurou que o goberno local continuará traballando para poñelo a disposición municipal o antes posible. Seguimos ca súa rehabilitación. Este ano temos pensado rehabilitar unhas estancias das que forma parte este pazo e a súa finca. E, bueno, esta xornada forma parte de 4 xornadas, a primeira, que se van a celebrar en varias localizacións e se vai falar moito de participación cidadá, non? Participación na cultura e vai se facer mención a proxectos da nosa contorna que están consolidados e son un claro exemplo da cultura participativa.